A Garda Civil detén un veciño de Málaga pola morte da súa exparella de 60 anos. Os axentes atoparon a muller morta e con signos de violencia. Foron os veciños os que chamaron alertando dunha forte lea entre eles. A Clínica Dental de Valencia, onde atenderon unha nena de 6 anos que logo faleceu, non tiña autorización para realizar técnicas de anestesia. Así o confirmou a Consellería de Sanidade. A menor foi sedada para extracción de dentes e facer empastes. Un xulgado investiga o acontecido. Xa está no Hospital Clínico de Santiago un componente esencial da máquina de protonterapia que permitirá aumentar a precisión no tratamento do cancro. O resto de materiais chegará nos próximos días. A sanidade galega convértese así na primeira pública de España en contar con esta tecnoloxía. O obxectivo é atender os primeiros pacientes a finais de 2026. Lo conservo, pero tampouco uso para nada, verdad? O sea, teño ali morto de risa. Es más cómodo llevar el móvil siempre en el bolsillo y ya no te lo ofertan en las empresas. Adeus os teléfonos fixos. A metade dos fogares españois prescindiu deles ou consérvaos como elemento decorativo. A erupción dos móviles é imparable. Logo vemos se aínda quedan nas casas galegas. Saúdos, que tal? Boas noites. A condena do fiscal xeral do Estado segue xerando reaccións e alimentando a polémica política. Dende o PSOE, Óscar López di que ningunha sentenza vai tapar o que pasa en Madrid. Yolanda Díaz denuncia a politización da xustiza e no Partido Popular sosteñen que o goberno sementa sospeitas que van contra o Estado de Dereito. O ditame condenatorio do Tribunal Supremo afonda as diferenzas entre forzas políticas do arco parlamentario. Desde o PSOE, o ministro e líder do Partido Madrid, Óscar López, sinala que acatar a sentenza non implica calar ante o que fai Ayuso. Ninguna sentencia judicial, por injusta que sea, va a tapar la verdad de lo que está pasando en la Comunidad de Madrid. Una cosa es acatar y otra cosa es callar. Y nadie nos va a callar en denunciar los chanchullos de Ayuso. Para a vicepresidenta do Executivo, Yolanda Díaz, a condena sen sentenza supón un punto de inflexión do Poder Judicial na súa politización. El fiscal general del Estado es inocente y ha sido condenado injustamente. Lo que ha pasado supone un gigantesco descrédito para el Poder Judicial, que hoy está más fracturado que nunca. E desde o Partido Popular, Carmen Funes sostén que o PSOE está a atacar o Estado de Dereito nunha semana marcada non só pola condena do fiscal xeral, senón tamén por Leire Díez e Santos Cerdán. Que ante un fallo del Tribunal Supremo, la respuesta del Gobierno sea sembrar sospechas sobre esa condena, atacar y señalar a los jueces porque supuestamente ellos dicen que están haciendo política y presentar al condenado como víctima. Es todo un ataque al Estado de Derecho. Acordo de mínimos no cumio do clima do Brasil que remata sen referencias explícitas aos combustibles fósiles, un dos obxectivos desta cita. O documento de consenso final chama a aumentar a ambición das accións para evitar o quecemento global. Os anfitrións anuncian unha folla de ruta propia para abandonar os hidrocarburos e para reverter a deforestación. España e a Unión Europea creen que non é o mellor texto posible, pero apóiano porque entenden que é fundamental a acción climática, a multilateralidade e a solidariedade, e porque se recoñecen as decisións das citas anteriores. O ultimato de Trump a Zelensky co seu polémico plan de paz para a Ucraína xera unha profunda preocupación entre os socios europeos. Os líderes europeos e outros socios como o Canadá e o Xapón coordináronse de urxencia no cumio do G20 de Suráfrica para intentar abrir un proceso de negociación que mellore os puntos máis complicados para Europa e Ucraína. Rexeitan que se poidan modificar as fronteiras pola forza e as limitacións do exército ucraíno que deixaría vulnerable este país ante futuros ataques. O presidente español, Pedro Sánchez, na súa intervención no G20 pediu que se respecte a soberanía e a integridade territorial de Ucraína. Trump, que boicoteou a reunión de Suráfrica, asegurou este sábado que o seu polémico plan de paz non é a última oferta para a Ucraína. Este verán o Goberno aseguraba que España era o país que mellor está executando os fondos Next Generation destinados a recuperar o país tras a Covid. Nos sitúa a España como el primer país receptor de esos fondos no reembolsables
que somos el primer país que está, de la mejor manera, que está ejecutando este plan. Pero a realidade é ben distinta. Quedan só 9 meses para rematar o prazo de execución e o Goberno leva canalizados 73.000 millóns de euros, o 45% do total destas axudas. Hai 15 países que xa transferiron máis cartos á súa economía, entre eles Portugal, Francia ou Italia. Estes fondos provenientes do Goberno chegan devagar a Galicia, pero nos transferidos directamente ás comunidades autónomas, a Xunta asegura que o 86% deste diñeiro xa foi recibido e asignado. O 50 aniversario da restauración da monarquía en España deu pé hoxe a un xantar da familia real o completo e o reencontro dos reis eméritos. A Reina Sofía foi en realidade a protagonista principal, xa que a comida constituía unha homenaxe familiar a ela, despois de recibir onte o Vélaro de Ouro. Un dos primeiros en facer acto de presenza foi don Xoán Carlos, que chegou este mediodía dende Abu Dhabi. Na comida, presidida polos reis Filipe VI e dona Leticia, estiveron presentes as 3 xeracións familiares ao completo, é dicir, don Xoán Carlos e dona Sofía reuniron os 3 fillos e os netos. E engadíronse outros familiares próximos, entre eles unha representación da familia real grega. E aniversario tamén do Lar Galego de Sevilla, coincidindo ca celebración dos seus 69 anos de vida, entregáronlle o presidente da Xunta a máxima distinción desta entidade, Ana Carpintero. Hai case 70 anos un grupo de entusiastas galegos residentes en Sevilla creaban este centro que é, por certo, o primeiro regional da capital andaluza co obxectivo de promover a nosa cultura e tradicións e tamén a confraternidade entre Galicia e Andalucía. Actualmente ten unhas 450 familias socias e alrededor de 1000 persoas e os máis veteranos recibiron hoxe un recoñecemento en forma de insignia ou diploma, recoñecemento tamén o máximo que concede esta entidade, Anduriña de Ouro, para o presidente da Xunta. Alfonso Rueda agradeceu o traballo dos emigrantes na construción da Galicia moderna e tamén o papel o labor que fan estes centros na proxección da imaxe da Galicia actual e dunha galeguidade aberta e integradora. O presidente comprometeu o apoio do seu goberno nos orzamentos do ano que ven para apoiar o funcionamento destes centros galegos polo mundo e tamén para facilitar o retorno a Galicia dos galegos do exterior. Que nos veáis cada vez más como esa tierra que acoge a todo el mundo con los brazos abiertos. Es la Galicia industrial, la Galicia bien comunicada, la Galicia orgullosa, la Galicia de esos jóvenes que salen fuera, que se forman, que vienen a Galicia otra vez y nos siguen dando potencia. Eso también es Galicia Calidade. Y parte de esa Galicia Calidade se hace con la Galicia Calidade que está repartida por todo el mundo, también aquí en Sevilla, también en Andalucía. E vexan agora esta imaxe que se producía ao mediodía no Hospital Clínico de Santiago. É o primeiro compoñente do Proteus One, o equipo de protonterapia que mellorará os tratamentos do cancro. Dende o Porto de Vigo chegou esta peza de 25 toneladas de peso que se trasladou por estrada ata o que será o primeiro centro de tratamento oncolóxico público con esta tecnoloxía en España. Trátase do brazo xiratorio da máquina esencial para asegurar un movimento preciso no tratamento de alta eficiencia que ofrecerá a sanidade pública galega a finais do ano que ven. Esta semana a Televisión de Galicia apoia a campaña da UNICEF que pon o foco sobre os problemas de infancia e adolescencia. Acéndete polos dereitos da infancia, unha iniciativa que trata un dos asuntos que máis preocupa. Que é a relación dos rapaces coas novas tecnoloxías. Un estudo desta organización en Galicia analiza o uso destas ferramentas para obter datos sobre saúde, calidade de vida ou convivencia. É dicir, o 90% non tería problema, pero o feito de que cerca de un 10% teña un problema, estamos falando de máis de 400.000 rapaces. Por tanto, a OMS xa desde o ano 2014 nos advirte de que é tan grande esa cifra que é un problema de saúde pública. Pero non menos importante é que o rapaz que ten unha adicción hai unha angustia clínicamente significativa e persistente no tempo, hai un problema de saúde mental e vemos que as tasas de ansiedade, somatización, depresión se multiplican por 3 ou por 4 ou mesmo o risco suicida, non? Na comarca de Valdeorras houbo hoxe movilización para reclamar melloras na atención sanitaria. Piden máis recursos e melloras nos servizos do hospital. Tamén piden un servizo de neumoloxía, clave para unha comarca con alta incidencia de silicose. Segundo Sergas, o Hospital de Valdeorras acadou o maior nivel de estabilidade de persoal da súa historia, co 85% das prazas médicas cubertas en propiedade. O compromiso é completar, aseguran, o 100% das prazas do hospital e reforzar os centros de saúde do Oriente Ourensán.
O Papa acepta a renuncia do bispo de Cádiz investigado por abusos sexuais a un menor. Presentara a súa renuncia hai 15 meses asegurando que as acusacións eran falsas. O Vaticano designou como administrador apostólico desta sede o bispo auxiliar de Sevilla ata que se designe un novo sucesor. A Garda Civil detén un home pola súa presunta relación ca morte violenta da súa exparella, unha muller de 60 anos. Aconteceu esta mañá na localidade malagueña de Rincón de la Victoria. Varios veciños foron os que alertaron dunha liorta entre a parella. Os axentes atoparon o corpo da muller con signos de violencia. Non constan denuncias previas. Con este crime machista, o número de asasinadas no que vai de ano en España ascendería a 37. Lembren que se sofren malos tratos hai un número de balde, o que poden chamar e o 016, non queda reflectido na factura, pero compre borralo da lista de chamadas. A Clínica Dental de Alcira, en Valencia, que tratou a nena de 6 anos que faleceu, non contaba con autorización para anestesiar por vía intravenosa. A Consellería de Sanidade confirmou que o espazo clínico non tiña autorización para sedación con fármacos intravenosos. Só podía traballar con anestésicos locais. O xulgado abriu dilixencias para investigar a morte da pequena. Na clínica, suspendida de actividade, recibiu tratamento unha nena de 6 anos que faleceu tras ingresar en parada cardiorrespiratoria no Hospital da Ribera. Outra cativa de 4 anos, atendida no mesmo lugar, permanece estable na UCI do Hospital Clínico de Valencia. A plena luz do día, 2 homes encapuchados e armados cun coitelo atracaron un estanco na parroquia de Vilaza, en Gondomar. Os asaltantes ameazaron o propietario e lograron fuxir co botín da máquina come cartos. A Garda Civil abriu unha investigación para esclarecer os feitos. Mónica Fernández. Sí, o propietario acababa de abrir o establecemento esta mañá cando se viu sorprendido por 2 homes. Un deles levaba un coitelo na man, ian coa cabeza cuberta con pelucas e gorras e tamén mascarillas para ocultar o rostro. Os asaltantes ameazaron o dono do bar, que intentou fuxir sen conseguilo. Mentres golpeaban a máquina come cartos, fixo un segundo intento e conseguiu sair do local. O percatarse, os asaltantes fuxiron correndo co botín en 2 patinetes eléctricos. A Garda Civil investiga o atraco neste estanco que o ano pasado protagonizou o anuncio da Lotería de Nadal. Consternación no Morrazo pola morte nun accidente de moto de Miguel Gestido, de 26 anos, un dos tripulantes do barco Playa de Menduíña que axudou nos labores de rescate do Pitanxo en augas de Terranova. Miguel Gestido foi compañeiro de camarote de Samuel Cagüesi, rescatado xunto co patrón do barco e o sobriño deste. As familias do Villa de Pitanxo amosaron hoxe o seu pesar polo pasamento de Miguel Gestido, de quen destacan o apoio que lle deu a Samuel, testemunha clave na investigación xudicial do naufraxio, que desmentiu a versión ofrecida polo patrón do Pitanxo. E continúan as investigacións para esclarecer o accidente rexistrado este venres na mina de Cangas de Narcea, en que morreron 2 traballadores. Despois de confirmarse que a explotación cumpría con todas as medidas de seguridade, valórase que o derrubamento puido ter unha orixe xeolóxica. Desde primeira hora desta tarde, tanto o Goberno de Asturias como o de León están de loito oficial durante 2 días polos 2 mineiros falecidos en Vega de Rengos. Un deles, Óscar Díaz Rodríguez, de 32 anos, era veciño deste concello de Cangas de Narcea. O outro, Anilson Soares de Brito, de 42 anos, residía en Villablino. Os 2 foron sorprendidos por un desprendimento de material no nivel -2 da mina, a 1,5 km da boca da explotación. O motivo do accidente está sendo investigado polos técnicos e, de momento, tanto os responsables da empresa como as autoridades políticas insisten en que a explotación tiña todos os permisos e cumpría cos niveis de seguridade correspondentes. Lo que hay es un hundimiento, como en otras minas han sucedido, en una mina en la que las condiciones de seguridad eran muy elevadas, que hay que tener en cuenta que esta mina pasó una inspección todavía en el día de ayer y me lo decía además gente que participó en ella, y os puedo decir que los propios trabajadores pues les cuesta entender lo sucedido, más allá de lo que es una tragedia en el ámbito de la mina que conocemos, por desgracia, los que somos de zona minera. Os investigadores analizarán agora se na zona onde traballaban os 2 mineiros houve unha rotura natural das rochas que provocou o desprendemento.
Os estranxeiros que mercan casa en Galicia multiplícanse. Na última década, nos primeiros 6 meses de 2016, realizáronse 270 compras de vivendas. No mesmo período do 2025, a cifra crece case por 5 ata superar as 1000 operacións. Os que máis invisten na nosa comunidade, os veciños portugueses, representan o 17%, despois os alemáns e tamén os italianos. Razóns deste crecemento: o prezo do metro cadrado, 1.400 euros por baixo da media estatal, a calidade de vida ou, sen dúbida ninguna, tamén o noso clima. Moitos valoran as ofertas dende as redes sociais e mércanas como a segunda residencia. A historia de Angélica, que veu desde Guatemala a Rodeiro, é similar a de moitos clientes que lle chegan a Agustín cada vez que sobe unha casa ás redes sociais da súa inmobiliaria. En menos de 24 horas, ten dúcias de contactos interesándose por vivendas que en moitos casos levaban anos pechadas. Yo trabajo para una empresa estadounidense, teletrabajo, y bueno, hace como 3 años más o menos el gobierno de España aprobó la ley del teletrabajo, del visado de teletrabajo. Entonces decidí aplicar al visado. Facebook me sugirió la página de Zip4 Inmobiliaria. Entonces empecé a ver más o menos los precios y yo dije, bueno, podría ser Galicia. Luego apareció esta casa aquí, en Rodeiro, y pues tiene 2.500 metros de finca y los perros son felices y bueno, yo también. A tranquilidade do rural, o clima, a posibilidade de ter un espazo exterior en propiedade e os prezos non comparables aos doutras comunidades son o mellor reclamo que ten Agustín, que non deixa de atender chamadas. Acabo de ver una casa que has publicado en Forcaréis, Otelo de Montes. Sí, esa casa la publiqué anoche, esa casa te la recomiendo, lo que pasa que no sé si va a volar. Es una pasada, está en un pueblo. Es que la he visto y me ha gustado mucho. Estoy vendiendo muchísima propiedad a gente de fuera, sobre todo de Mallorca, Madrid y Andalucía. De mayo hasta ahora hemos vendido una casa por semana. Por 2.000 euros de reserva, Agustín espera ata que veña en vela. En moitos casos a venda queda pechada. O 80% das compras son para a segunda residencia. Lecer sen pantallas e con xogos de mesa para fomentar a aprendizaxe e as relacións sociais constitúen o obxectivo do Festival Dalle Xogo, un evento que convocou centos de nenos en Santiago de Compostela para divertirse co mantano, con cartas, dados e moita imaginación. Os organizadores de Dalle Xogo pensaron nun evento destinado a que nenos, adultos e editorias puidan recuperar a diversión como antano, sen pantallas e a través de xogos de mesa físicos nos que a imaginación e as relacións sociais permitan construir un espacio de esparexemento, aprendizaxe e convivencia. Está pensado para que todas as familias, xoves e avós e demais veñan a desfrutar dos xogos de mesa como unha alternativa pois ao ocio digital, as pantallas. Centos de familias achegáronse esta fin de semana á área central en Santiago de Compostela para desfrutar do placer de compartir e aprender a través de dados e cartas. Está bien que haya eventos así que te ayuden que creen un poco la estructura para poder jugar este tipo de juegos y es una opción más, me parece bastante interesante. Yo cojo pues naranja, entonces vas así en turnos hasta que uno ya termina el pétalo. Penso que na maioría das casas abusamos un pouco a millor de tele, pantallas e demais, e que haxe unha opción así, aparte coñecen xogos que a millor no seu día a día non coñecían, e creo que é unha opción moi boa. Axúdalle moitísimo a axilizar moitas veces, a asumir as reglas do xogo, ter a picardía de espabilar para salirse ca súa e demais, venlle ben. Durante esta primeira edición do evento tamén participaron varios especialistas que defenden un xeito de educar os pequenos máis alá das pantallas. Pensamos que le regalamos un móvil a un niño y en realidad lo que estamos haciendo es regalarle el niño y su infancia o la adolescencia al móvil. Y eso cambia todo. Creo que hace falta en ese momento sentido común en cuanto a la tecnología y remar todos en la misma dirección. As pantallas dos teléfonos dominan a vida cotiá, pero non hai tanto tempo non existían e os nenos tamén sabían pasalo ben. Con xogos de mesa, outros rapaces e un pouco de imaginación. A bodega de viño Rías Baixas Paco e Lola celebrou hoxe un encontro que reuniu as familias sociais e todas aquelas persoas vencelladas ao proxecto desta adega. Así conmemoraron os éxitos dos seus 20 anos de historia. Esta cita chega unha semana despois de que recibiran o premio a mellor bodega produtora de viño branco do mundo, un recoñecemento que se outorga no prestixioso International Wine and Spirit Competition que se celebrou en Londres. Este galardón, un dos máis importantes do panorama vitivinícola internacional, distingue os produtores que destacan pola súa
excelencia, innovación e calidade na elaboración de viños brancos. Recentemente tamén recolleu o premio Alimentos de España o mellor viño branco. Paco Anlola fundouse en 2005 e conta con máis de 400 socios viticultores e unha superficie de viñedo superior ás 200 hectáreas. A conmemoración dos seus 20 anos asistiron tamén, entre outros, a conselleira do Medio Rural, María José Gómez Rodríguez, representantes da Deputación de Pontevedra e das cooperativas da comarca. O premio é importante, vale, pero o que rodea o premio creo que é bastante máis e nós non somos conscientes deso, non? O premio é un premio ao camiño percorrido, a innovación das que comentaba antes, a distintas elaboracións, a formas de traballo que nós temos aquí internas, tanto en igualdade, en flexibilidade e conciliación familiar. A capital galega da gastronomía esta fin de semana é Expourense, cunha nova edición de Xantar. Durante 3 días, máis de 70 participantes ofrecerán ao público dúcias de actividades con degustacións, concursos, música e moito máis. Alejandro Álvarez. Sí, pois este recinto feiral de Expourense acolle un ano máis unha nova edición da Feira Internacional de Turismo Gastronómico Xantar, que xa vai pola súa edición número 26. Este ano danse cita aquí alrededor de 70 expositores que amosan o mellor da nosa gastronomía, pero tamén das rexións convidadas. E a esta hora o que apetece meterlle algo ao corpo, por exemplo, aquí neste mercado etnogastronómico, que é unha das grandes novidades deste ano. Aquí podemos probar pratos da nosa terra, pero tamén de Perú, Venezuela ou tamén México. Ademais, por se fose pouco, restaurantes onde comer e cear e tamén máis dun cento de actividades que se prolongarán ata mañá domingo. Difícil escoller entre tantas opcións e o mercado etnogastronómico unha das novidades desta edición de Xantar. Este ano tuvemos unha colaboración moi importante da Unión de Hosteleiros de Ourense que montaron este mercado etnogastronómico en donde cada un deles trouxo unha das súas especialidades. Unha dúcia de postos que xunto cos 3 restaurantes tradicionais achegannos o mellor da gastronomía galega de distintos países de América Latina. Tamén unha participación que hubo sempre moi importante do norte de Portugal. A Eurorrexión aquí funciona, Galicia, Norte de Portugal están moi unidas, hai un montón de stands do norte de Portugal. Exposición de produtos, obradoiros de cociña, catas comentadas ou presentacións completan o programa desta nova edición de Xantar que cumpre xa 26 anos. Pues todos os anos dar unha voltiña por aquí, por lo menos para ver cousas novas e disfrutar un poquinho da gastronomía que temos por aquí. Un pouco de todo. O pulpa feira vamos a probar agora. Sí. Xamón, viño, tamén, e licor café da terra de Valdeorras tamén. Que tal está aquí? Moi bon, todo moi bon. Se queren comprobalo, teñen aínda ata este domingo cando Xantar pecha as súas portas tras 4 días e máis dun cento de actividades para pôr en valor a nosa riqueza gastronómica. A hiperconectividade da sociedade actual está desterrando os teléfonos fixos das nosas vidas. Hai unha década seguían presentes en 8 de cada 10 fogares, pero hoxe apenas os utilizan na metade das casas. Semella que han seguir o mesmo camiño que as vellas cabinas telefónicas. Houbo un tempo en que a inauguración dunha cabina telefónica congregaba autoridades e medios de comunicación. Do García Iglesias, buenos días, soy Carlos González Garcés. Hoxe constitúen pezas de arqueoloxía urbana, pero no seu momento de maior popularidade chegou a haber unhas 95.000 en toda España. Recordo que en Inglaterra, por exemplo, son casi un rollo de turisteo, non? De facer fotos e tal, e aquí como tampouco nunca foron bonitas, pois foron desaparecendo. Algunha hai, por onde eu vivo, vexo algunha, está toda feita polvo. Sí que tengo el recuerdo que mis padres decían que cuando yo estaba estudiando tenían que bajar por las noches a llamar a casa, pero ahora estamos todos mucho más comunicados, así que, bueno. A irrupción imparable da telefonía móvil derrotou as cabinas. Hai anos que os teléfonos fixos comezaron a transitar o mesmo camiño cara á irrelevancia. Para las personas mayores sí, pero para los jóvenes de hoy en día menos. Es más cómodo llevar el móvil siempre en el bolsillo y ya no te lo ofertan en las empresas. A fin de contas é un gasto máis que non fai falta. A metade dos fogares españois prescindiu deles ou consérvaos como elemento decorativo. A ver, o conservo, pero tampouco uso para nada, verdad? O sea, teño ali morto de risa, ¿no? Como xa o tiña ali quedou, pero non uso para nada, ¿no? Os máis antigos presérvanse en museos que explican a historia das telecomunicacións.
A desaparición dos teléfonos fixos quizáis sexa algo inevitable, pero nesta sociedade hiperconectada, varias xeracións a nos lembrar cun chisco de nostalgia e seguramente tamén cun sorriso. Adiós, adiós. Ai. Unha cámara de fotos que a marca Leica deseñou e regalou ao Papa Francisco en 2024 foi poxada en vía neste sábado por 6,5 millóns de euros. Eses cartos vanse dedicar a obras de caridade por expreso desexo do pontífice, falecido no mes de abril. A cámara é unha creación exclusiva, con corpo revestido en branco, en alusión á vestimenta papal, e ten varios gravados, entre eles o lema de Francisco, mirouno con misericordia e elixiuno, miserando ata que lillendo. E o escudo de armas do Vaticano. O prezo de saída, fixado en 30.000 euros, foi superado rapidamente. A poxa durou case 10 minutos e resolveuse nunha competida batalla entre dous compradores telefónicos non identificados ata acadar eses 6,5 millóns de euros. A música é máis que arte. Os beneficios que ten para a saúde, tanto a nivel físico como emocional, levaron ao complexo hospitalario de Ourense a organizar un recital de piano na unidade de cuidados intensivos. Foi unha actuación moi especial coa que celebraron o Día de Santa Icía. Sí, que é a patroa dos músicos. Despisteime porque a música do piano enmudeceu hoxe o ruido habitual de monitores ou respiradores na UCI de Ourense, melodías que axudan a reducir a ansiedade dos doentes. Que se traduce muchas veces en una modificación de sus constantes, disminución de la tensión arterial y de la frecuencia cardíaca. También favorece el sueño. La UCI es un ambiente muy ruidoso. Es una distracción que disminuye el umbral doloroso y también desciende la necesidad de analgésicos. Os seus 78 anos, Luis Humberto leva toda unha vida tras o piano, chegou a acompañar mesmo a Frank Sinatra, hoxe actúa para menos dunha dúcia de persoas, pero a emoción di é maior. É unha emoción enorme, é unha ilusión por facer algo por as xentes que están enfermas, é inanarrable. Como colaborador do Chuo, a súa música xa acompañou a outros doentes, pero nunca antes na unidade de críticos. Recorden esas imágenes que deixa sempre a música, que lle trae ese recuerdos, esa ilusión por vivir. O valor terapéutico da música que o complexo hospitalario ourensán quere potenciar máis alá desta data. Como dice el Gabriel Heras, que es el que inició la humanización de los cuidados intensivos, ¿quién no tiene una canción que le cure? E hoxe remata na Concatedral de Santa María de Vigo a quinta edición do Festival de Órgano Oito Pés. E farao cun concerto no que este instrumento estará acompañado da Orquestra Clásica de Vigo. Iria Soengas. Así é, xa comezaron a sonar aquí no interior da Concatedral obras de Johann Sebastian Bach, Francis Poulenc ou Tomás Garbizo, da man do organista Enrique Martín Laguna, que na segunda parte deste concerto vai estar acompañado por músicos da Orquestra Clásica de Vigo. Enrique Martín Laguna é o titular da Catedral de Xetafe e profesor de órgano no Conservatorio de Burgos. Rematan así 4 días de música que trouxeron á cidade as grandes figuras deste instrumento, entre eles Olivier Latry, organista titular da Catedral de Notre Dame. É un festival que nace para dar a coñecer o órgano de Santa María, un instrumento construído en 1909 por Lope Alberdi e restaurado hai uns 10 anos. Esta é unha iniciativa, o Festival Oito Pés da Orquestra Clásica de Vigo, que se celebra cada ano na Semana de Santa Icía, a patroa da música. Este festival naceu para poñer en valor o único órgano que hai en Vigo, un instrumento romántico de 1909, e que o que queremos é que a xente coñeza o valor que ten, que entenda ata onde pode chegar e que pode gozar cos mellores artistas do mundo. Foi un festival espectacular porque contamos con, onte tivemos a 400 persoas, hoxe tamén estimamos a 400 persoas, e para concertos de órgano é moitísimo. Poder contar con artistas como Olivier Latry, que é o número 1 do mundo, ou Enrique Martín Laguna, que pecha hoxe, ou Diego Inocensi, ou Óscar Candendo, que son artistas de primerísimo nivel e que estean en Vigo, que é un instrumento modesto, é un luxo auténtico.
Wonderland, a nova exposición de Annie Leibovitz, impulsada pola Fundación Marta Ortega, abriu hoxe o público na Coruña. Centos de visitantes non quixeron perder este percorrido íntimo pola traxectoria da icónica fotógrafa, Xoel Rodríguez. Unha traxectoria, David, de máis de 50 anos que se repasa a través de algunhas das instantáneas dos instantes capturados pola que para moitos é a fotógrafa máis famosa do mundo. Son este primeiro día de apertura pasaron por este peirao de batería da Coruña máis de 1.500 persoas que poideron contemplar de primeira man algunhas desas instantáneas. Unha mostra que comeza, por exemplo, con un percorrido polo traballo da fotógrafa na xira que realizou co Rolling Stones no ano 75 e que nos vai guiando a través da propia evolución profesional desta fotógrafa e que dá boa conta, en definitiva, do seu traballo no mundo do estilo e da moda, con retratos, por exemplo, de nomes tan coñecidos como Rihanna ou Penélope Cruz. Ela mesma é historia da fotografía e moitas das súas fotografías son xa historia. Leibovitz, estadounidense de 76 anos, e ademais a primeira muller en expoñer neste centro da Fundación Marta Ortega da Coruña, unha exposición que poderán visitar ata o vindeiro 1 de maio. Annie Leibovitz leva máis de medio século observando e interpretando o mundo a través da cámara. A súa mirada dirixe este paseo por Wonderland, un universo creativo complexo que nos recibe en branco e negro coas imaxes da xira estadounidense do Rolling Stones de 1975, para logo mergullarnos nas cores intensas da alta costura. Es un imperio fotográfico en muchísimos sentidos, maravillosa, y una puesta en escena estupenda, sin ninguna... con una informalidad muy estudiada. Me encanta Annie Leibovitz, entonces pues por casualidades he venido este fin de semana a Coruña y estoy encantado, la verdad. É a primeira retrospectiva dedicada á carreira da retratista estadounidense que se programa en España. Es un poco ya lo que se está esperando en el otoño, ¿no? La exposición de la Fundación, porque siempre sorprende. Hay que verla con mucha calma para conseguir apreciarla, incluso hacer una visita guiada, que la verdad cambian mucho. O sea, a mí por lo menos me gusta, por lo menos una vez, venir con guía. Artistas, músicos, escritores políticos, actores, deportistas, todos están neste persoal Wonderland que explora os códigos da fotógrafa nos seus diferentes estilos. É unha sorte poder ter esta oportunidade de estar aquí, de ter un espacio así, esta calidade, bueno, aberto ao público así, gratis. Yo estoy encantada de que existan estas iniciativas y me parece que bueno, es muy gratificante venir a estas exposiciones, me gusta mucho. O rutilante universo fotográfico de Annie Leibovitz estará na Coruña ata o 1 de maio. Dous filmes galegos, Así chegou a noite, de Ángel Santos, e As liñas descontinuas de Anxos Fazáns acaban de ser premiadas no Festival Internacional de Xixón. Ángel Santos gañou o premio ao mellor director da sección internacional Albar. A súa película retrata o illamento dun escultor na costa galega, a necesidade de desconexión e liberdade e o reencontro co pasado. Mañá estreas en Santiago na clausura de Cine Europa. Anxos Fazáns e Ian de la Rosa levaron o premio Dama ao mellor guión cun filme rodado íntegramente en galego, no que a música vai enlazando distintos fíos argumentais como a identidade de xénero ou o divorcio. As dúas películas poderán verse na 10ª edición do Festival Novos Cinemas de Pontevedra o próximo mes. Os 40 anos da televisión e da radio galega estiveron hoxe representados polo Xabarín, no derbi que se xogou no Anxo Carro entre o Pontevedra e o Lugo, un encontro no que a mascota protagonizou o descanso maravillando así a todos, pero sobre todo os máis pequenos. Moitos foron os que a tarde deste sábado combateron o frío cos puchos de lá e as bufandas e acudiron ao Anxo Carro para asistir ao encontro entre o Pontevedra e o Lugo, un partido no que o Xabarín, o noso Xabarín, saiu ao campo no descanso e conseguiu levantar do asento e animar a un público que acerecía co frío. O obxectivo do Xabarín era lembrarnos que hai 40 anos que empezaron a traballar a radio e a televisión públicas de Galicia. 40 anos non se cumpren todos os días, non? Por iso estamos aquí, porque hoxe temos un partido de dous equipos galegos, o Lugo e máis o Pontevedra, o que é un partido que lle chamo eu de máxima amizade. Canda a nosa mascota o acompañamento dun equipo que tamén promocionou a maior plataforma digital de contido en galego.
Sí, Xabarín segue a ter moitísima presenza na programación da Televisión de Galicia e ademais agora contamos coa plataforma digital xabarín.gal, que é o gran contedor, o maior contedor de produtos audiovisuais en galego na nosa lingua para a cativada. O equipo de apoio do Xabarín repartiu mochilas entre os cativos e entre os que non o son tanto. Porque me recordo de cando era máis novo. Os que máis agradeceron a visita do Xabarín foron os máis noviños. Está ben para o fútbol. Muy bien, tener aquí y ver cómo es. Nunca viene, o sea que en un derbi non está mal. Para rematar, un consello do Xabarín. E non esquezades descargarvos a aplicación xabarín.gal. É unha nova que acabamos de coñecer. A aerolínea Iberia anunciou a suspensión temporal dos seus voos comerciais entre Madrid e Caracas. Iberia alega un incremento da tensión militar e un deterioro na seguridade no espazo aéreo venezolano. A decisión apóiase nunha alerta emitida pola Administración Federal de Aviación dos Estados Unidos, que advertía dunha situación potencialmente perigosa. Esta cancelación afecta a operacións programadas comezando polo voo do vindeiro luns. Iberia comprometeuse a revisar a situación constantemente para determinar a data de reanudación da ruta. Air Europa e Plus Ultra manteñen as súas conexións. Xa saben, a información continúa en G24 e G24play.gal.